O glute é unha proteína natural que se atopa no trigo, a cebada ou o centeo. Para a maioría das persoas, consumilo non representa ningún problema de saúde. Aínda así, cada vez hai máis xente que busca produtos sen glute e elimina esta proteína da súa dieta. Tamén é moi común escoitar a afirmación de que comer sen glute é máis saudable. Pero isto é verdade ou é un mito alimentario máis? Hai evidencias de que este tipo de produtos alimentarios son máis lixeiros, saudables e axudan a perder peso? Pois non necesariamente. A eliminación do glúten dun determinado alimento non implica que sexa máis saudable. Esta creenza, aínda que está extendida entre moito na poboación, pois carece de base científica sólida. Hai que recordar que o glúten é unha proteína presente no trigo, no centeo e noutros cereais que ten un alto valor tecnolóxico, é dicir, confírelle as masas unhas determinadas propiedades, pois elasticidade, extensibilidade, viscosidade, resistencia. Entón, isto fai que se poidan capturar os gases durante a fermentación e confírelles pois, unha determinada textura e apariencia que os fai pois, moi atractivos para os consumidores. De maneira que os produtos procesados sen glúten moitas veces son elaborados con fariñas moi refinadas que van ter pois, un menor contido en fibra e noutros micronutrientes e que ademais para mellorar esa textura e ese sabor moitas veces engádeselle unha gran cantidade de azúcares, de graxas e tamén de aditivos que fan pois, que vayan ter unha menor calidade nutricional. Entón, así a modo de exemplo, pois non ten sentido pensar que un pan de molde sen glute industrial é máis saudable que un pan galego tradicional elaborado con moi poucos ingredientes e con tempos de fermentación máis longos, que vai ter pois, un mellor perfil nutricional. Entón, se isto é así, de onde ven este mito? Por que adoitamos creer que estes produtos son mellores para nós? Eu creo que este mito xorde un pouco da crenza extendida da poboación, probablemente promovido en certo punto polo marketing, de asociar certas etiquetas que levan sen un determinado composto, como pode ser sen gluten, con que sexa máis saudable. Pero hai que recordar que esta etiquetaxe é simplemente informativa, sobre todo para facilitar a aquelas persoas que teñen unha determinada patoloxía, como pode ser pois a enfermidade celíaca, pero que, en todo caso, non indica, non significa que sexa beneficioso nin necesario para o resto da poboación esta restricción. Ademais, eu creo que este mito tamén se ve un pouco enfatizado debido á promoción de certas dietas nos últimos tempos nas redes sociais, que moitas veces pois, asocian ese non consumo do gluten pois cunha alimentación máis sá, incluso coa perda de peso ou cun maior rendemento no exercicio, pero todo isto pois, non ten unha base científica sólida. É dicir, se non tes celiaquía nin intolerancia ao glute, hai outros xeitos máis sans de mellorar a túa dieta, consumindo ademais produtos locais non procesados e máis asequibles. Claro, hai que entender que unha alimentación saudable é aquela que nos permite un óptimo funcionamento do noso organismo e que nos axuda a previr enfermidades. Entón, para conseguir iso, o que necesitamos é unha dieta o máis completa posible, é dicir, que nos aporte todos os nutrientes que necesitamos e nas cantidades nas que necesitamos, e ademais equilibrada, que sexa o máis variada posible, poder ser de alimentos frescos e principalmente pois, de orixe vegetal, ben, verduras, froitas, legumes, etc. E, na medida posible, reducir ou a poder ser eliminar da nosa dieta aqueles alimentos ultraprocesados que van ter un moi baixo valor nutricional e que, bueno, pues están asociados ao desenvolvemento de certas patoloxías. No caso específico do consumo dos cereais, por exemplo, é moito máis interesante para a poboación en xeral buscar aqueles produtos integrais con maior contido en fibra e micronutrientes que escoller os produtos sen gluten sen ningunha patoloxía. Ao final de ano a cesta da compra pois, sale moito máis cara para as persoas ben celíacas ou que teñan algún tipo de patoloxía asociada. Así que xa sabes, se non tes unha patoloxía relacionada co glute, non o consideres o teu inimigo. É tan só un ingrediente máis, porque a saúde non é cuestión de modas, senón de bons hábitos.